Bo día nesta nova edición de Conversas no Lar. Estamos no mes da feira medieval e, polo tanto, tocaba un pouco pois falar desta temática, non? Igual que fomos en certas datas moi sinaladas, o ano pasado, non sei se lembrades, que tivemos aquí o difunto Paco Pita pola coincidencia co Globo. Este ano, pola coincidencia coa feira medieval, e tendo en conta, ademais, que o Lar de Unta acabou convertíndose nun clásico da feira medieval, un lugar de visita obrigada, e que, de alguna maneira, é un negocio tamén, como hai outros, non? Pero que non teñen, digamos, unha relación tan directa co ocio, sino máis ben coa venta, o Lar de Unta, desde o punto de vista de consumir algo, de ter un momento de falar, de xuntarse xente, é, efectivamente, eso que decíamos que é un clásico. E que é mellor para falar da feira medieval e do Lar de Unta que unha persoa que, aparte de ser o presidente da asociación, pois tamén é un membro fundador da asociación, e por aí pois vamos a pasar, darlle un repasiño ao que foi a historia do propio Lar de Unta, a historia da feira medieval e a vinculación e a importancia, a relevancia que ten para o Lar de Unta a celebración cada ano, xa 26, os mesmos anos que ten de vida a Asociación Lar de Unta, pois darlle un repaso a toda esta historia, esta trascendencia, decía, que ten para o Lar de Unta a existencia da Feira Franca medieval, que tamén supón tamén unha parte importante para manter en vixencia e a existencia do propio Lar de Unta, e destas cousas e de moito máis, e falaremos tamén do concreto do que vai a ser a feira deste ano, pois temos aquí o noso, o meu, en concreto, o meu presidente. O meu presidente non é o presidente do Estado, nin o presidente da Unión Europea, e moito menos o de Estados Unidos, senón que é Xavier do Porto, presidente do Lar de Unta, que é algo moito máis trascendente que todos eses que dixen. Bo día. Moitas gracias, moitas gracias. Bo día, Carlos. Bueno, nada, pois estamos aquí. Marchamos logo. Supoño que non sei que pregunta queres comentar. Más que preguntar, vamos a conversar un pouco. E, bueno, lembraredes, primeiro, eses 26 anos de existencia da feira son tamén, decía, os 26 anos de existencia do Lar de Unta. Pero, sin embargo, neste local, que é realmente o que ten máis relevancia na vinculación entre a feira e o Lar de Unta, creo que falábamos antes aí de que aquí realmente van 23 anos neste lugar. 23 anos, sí. Antes, como participaba o Lar de Unta na feira, antes de ter este local? Bueno, nós antes de ter este local, a asociación tiñamos a sede na Rúa da Cañota, nunha parte de ali, que ora, bueno, ora é a Tasca, a Fonte de Unta, pois antes era o bar da Fonte de Unta, pois foi onde se iniciou e onde tiñamos a sede, e o que se facía era montar un posto. O primeiro posto tradicionalmente que se montara en Trobar, o Lar de Unta, foi feito ao lado da fonte de Santa María. Entonces, ali pois se servía e tal, e a partir de aí, pois, bueno, xa logo a propia asociación montou local tamén por esa zona, e a continuación xa cando tuvemos o local que xa se buscou ca idea de que volvéramos a atender a feira medieval, pois xa nos vimos aquí, a partir de 2003, pois xa tuvemos aquí o noso local. Daquela xa tiña o éxito, porque cada ano é un éxito de participación de xente, de visitantes e de xente que ven ao Lar de Unta a tomarse algo, a tomarse unha tapa, un bocata ou unhas cañas, etc., unhos refrescos. Xa daquela tiña a afluencia que ten agora ou simplemente foi medrando tamén coa feira paralelamente? Eu creo que a feira foi medrando. Agora ben, o que temos sí que foi un caso de éxito pola implicación un pouquiño de toda a xente da vila, ¿no? Que todos, a xente dá gusto ver cando se viste de época, cando se implica poñendo postos, etcétera, etcétera, participando nas actividades que monta o Concello. Entón, eu creo que se convirte nunha feira franca da vila. O sea, unha desas cousas que temos aquí en Betanzos que nos acaban como de identificar, ¿no? A xente incorporou a su ano de festexos e ten unha grande participación, aínda que tamén é verdade que hai moita xente que ven de fora, porque é moi rendible para a xente que participa na feira, sobre todo a xente dos postos, din que é unha das feiras que funciona moi ben, tanto a nivel da afluencia de xente como a nivel de para o comercio.
comerciantes. Ti notas que hai realmente unha especie como de vinculación, a xente sinte como propio o lar, como algo propio na feira, como se formara parte casi do que é casi a organización do... Eu creo que nós aquí realmente somos o sitio de referencia da feira. Toda a xente de Betanzos pasa por aquí, polo menos unha vez ao día ou así, quedan no Lar de Unta para xa como sitio para que é o sitio que saben que vai a permanecer dun ano para outro, o cal saben que poden quedar aquí, tomarse pois eso, unha sidriña, unha cerveciña, un vasino de viño, os callos que temos pola mañá, o sábado e o domingo. Entón somos un referente, xente de todos os políticas, de todos os pensamentos está aquí. Cada ano se escoitan algún tipo de comentario, se ti queres de crítica ou eso, o desenvolvemento da feira medieval. Eu teño escoitado este ano ou anos anteriores que hai como pouca renovación, como que sempre é o mismo. Ti como ves o asunto? Hombre, ves que é difícil ao mellor facer cambios ou... Claro, bueno, vamos a ver, nosa idea como asociación, non? Non teño a miña personal, pero bueno, a nosa idea como asociación é que a feira medieval, primeiro, que é un escaparate de Betanzos, magnífico, pero para demostrar toda unha serie da nosa historia e de cousas que temos que hai que poñer en valor, non? Es decir, toda a riqueza que temos patrimonial de toda esa nosa historia, pois na feira medieval é como un escaparate resumido para toda esa xente que pode vir. Entón, a nosa aposta sempre foi que a feira medieval tiña que ser unha cousa donde se puidera agarrar e utilizar para poñer en valor. Nós, como asociación, empezamos organizando unhas xornadas irmandiñas, que sabes moi ben, intentando poñer sempre nos días previos á feira medieval, poñendo sempre unha figura ou un feito da nosa historia medieval de Betanzos para poñer en relevancia algún deses feitos que están un pouco esquecidos. Queres decir que a mellor falta un pouco de máis interés, xenerar máis interés sobre o que é a propia historia local de Betanzos, que é moi rica, non? Claro, na feira medieval nós o que apostamos porque sea unha feira que teña feitos peculiares, é dicir, pois vamos, que non seña como todas. Efectivamente, o que non deberíamos ser é unha feira onde os mismos actuantes que hai aquí en Betanzos, pois os poidas ver en Bayona, os poidas ver en Lugo, os poidas ver en calquera parte. Nós temos riqueza abondo como para crear toda unha serie de historias ou de escenografías ao redor da feira que poden ser peculiares e que a xente que veña aquí vexa que son únicas. Entonces, esa é unha idea que temos nós desde sempre. Bueno, o feito do propio casco histórico de Betanzos xa fai único de por sí, quero dicir, quizás o que lle falta para ser único é, dentro da organización, ao mellor, pois meter máis cousas vinculadas á propia historia local, non? Eu creo que algunhas se está intentando facer, por exemplo, vamos a facer a representación unha representación de teatro sobre o tema do ciclo do calendario medieval e tal. Entonces, eu creo que eso é o camiño para facer cousas que poñan en valor a historia de Betanzos, os nosos feitos, e que nos fagan o que somos, unha cousa única, non mellor nin peor, pero senón diferente, e que a xente que veña aquí que poida pasar agradablemente vendo unha cousa diferente. Detrás do traballo que fai o Lar de Unta cando abre estes 3 días, 4 o ano pasado, porque era o 25 aniversario da feira, este ano 26, detrás hai toda unha intendencia, todo un traballo de socios para sacar eso adiante. Moita xente descoñece, chega aquí e se cree que se cambia en 4 barras e que isto se monta en 2 días, pero detrás creo que hai un traballo, incluso non digo de meses, pero casi, non? De organización. Sí, realmente nós empezamos a traballar fai un mes e pico, mes e medio. Bueno, xa iniciamos en febreiro ou marzo a Comisión da Feira Medieval, que se encarga de organizar, planificar todo, as compras, etcétera, etcétera. Ten unhas reunións periódicas, pois unha vez ou 2 veces ao mes, depende da convocatoria que faga o responsable de gastronomía, que é o que se encarga de levar a Comisión da Feira Medieval. Entonces, esa persona pois convoca
convoca esas reunións e a partir dun momento determinado fai como cousa dun mes e medio antes empezamos con xornadas de traballo para colocar todo o local. Agora mesmo, que non nos está desvendo porque se enfoca directamente a mesa, pero xa están as barras de dentro montadas, xa hai montóns de material, non? Que se vai a vender, de cervezas, refrescos, de todo isto xa está almacenado. Cambiou xa a fisonomía deste local, a que conocedes habitualmente, bancos, etc., os típicos sacos, non? De decoración, non? Así que lle dan ese aspecto medieval tan atractivo que ten este local, xo ten de por sí, o atractivo. Nada, estánse quentando motores para dentro dunha semana escasa. Unha semana escasa. Hai un factor importante tamén na organización da feira que é, digamos que, a parte humana, non? De todo isto. Efectivamente, eso, aparte de ser un momento para que disfrute da xente que ven de fora, tamén nós como asociación é un momento en que todo o mundo, a maioría dos socios, a gran parte dos socios que poden participar, participan e se divirten na propia feira, non? É un momento de convivencia entre todos, é un momento que, bueno, as súas tensións, pero tamén, en xeral, é un momento moi agradable para todo o mundo e onde participa toda a nosa asociación dun obxectivo único, que é, bueno, pues intentar que en estes días pois funcione todo ben e que a xente se divirta. O traballo de atención ao público realizan os propios socios, facendo de camareros, cociñeiros, etc. non? Socios maiores de idade, organizamos cursos de manipuladores de alimentos para os nosos socios que estén que teñan e que poidan tratar esos alimentos ca debida sanidade e entonces, bueno, en principio témolo todo bastante ben organizado xa despois de tantos anos e, bueno, toda a xente que ven aquí, pois, é un éxito, pois, os nosos bocadillos fritos na parrilla no momento, temos un éxito cos callos que facemos polas mañas do sábado e do domingo, hai tamén o posto de fora que ten moito éxito tamén para quedar aí o soliño a falar e a tomarse algo. Moi ben. A parte de todo este chollo de intendencia e tal, como vamos, porque houve unha evolución tamén ao largo dos anos no tema dos precios, pero creo que este ano vai haber uns precios bastante contidos, non? Hombre, en este ano non vamos a subir nada os precios do ano pasado, non? Bueno. Excepto, nós realmente, si por unha cosa nos caracterizamos é por ter precios populares. Normalmente son máis baixos que a media do que se está cobrando por aí, non? Entonces, bueno, sí que é verdad que todo subeu moitísimo, pero nós, por exemplo, este ano o que vamos facer é non subir nada os precios, a pesar de todo que os proveedores pois sí que non subiron algo os precios, sí. Entonces, nós basicamente vamos a ter o mismo ano pasado. Moi ben. Bueno, isto sirve falar desto un pouco para animarvos tamén os que estedes vendo ou vaiades ver este vídeo a que visitedes o Lar de Unta. Nós estaremos encantados de recibir a canta máis xente mellor. Efectivamente. Mais que a xente que quera pasar un momento agradable na feira franca de Betanzos, pois se pode chegar aquí a tomar un refrigerio, tomar un petisco, un bocata, podemos ver aquí. Entonces, ademais temos unha serie de cousas que sempre hai. Nós, como temos tantos anos aquí, ao longo da feira, moito da xente que participa nela, os grupos que tocan ou xente que fai actuacións, pois acaban vindo para aquí, porque nós sempre o que fixemos foi colaborar con eles. De feito, algún ano creo que se ten feito casi aquí un after hours, non? De salir de aquí ás tantas, non? Bueno, eso non... son casos puntuais, sí. Pero bueno, que aquí hai un horario de apertura, hai un horario de peche tamén, intentamos respetar o que marca a norma que empezando a partir da 1 da mañá, pois nós a partir desa hora xa vamos ir pegando o peche, non? Ir desconectando para poder cerrar en hora, porque realmente o traballo é grande. De feito, eu creo que máis a lo das 2 non se pode. A partir de que hora abrirá xa o vendres? A partir de que hora tenemos aberto? Bueno, nós vamos a vir aquí a traballar pola mañá e xa pola tarde a partir das 5, pero bueno, a apertura oficial da feira é ás 6 e entonces nós a partir da apertura oficial pues xa poderemos atender a todo o mundo e
E isto hasta o domingo pola noite. Ata o domingo pola noite, con tendas de traballo que bueno, estamos abertos prácticamente pues, mañán e tarde, todos os días. Bueno, hai que ir a disfrutar un pouquiño, que xa chega aquí a feira e ao lar de... Bueno, xa todo o mundo sabe, non? Por anos anteriores que este é un lugar de encontro logo, non? Por onde pasa prácticamente todo o mundo. Aquí sabedes que ademais é un punto estratégico dentro do que é o propio casco histórico, que é un punto de paso e de confluencia de todo o mundo, e o único que intenta o lar de Unta, tanto en eso como no resto das cousas, é abrir esta asociación que consideramos que, aparte dos socios, é tamén unha asociación de todo Betanzos, e facer actividades abertas a todo o mundo, non só aos socios, sino ao conxunto dos cidadáns de Betanzos. Nós somos, hombre, nós como asociación, pois eso, fomos os que iniciamos o tema, por exemplo, nos Amaín, os obradoiros para nenos, para que fixeran as cabazas, durante moitos anos, xa non o facemos porque non é necesario, porque está extendido por todo o país, pero bueno, esa recuperación desa tradición, pois fomos nós que a levamos adiante aquí na vila. Por outro lado, o rollo do tema do Globo de Betanzos tamén. Sí, é dicir, nós somos unha asociación que cando hai un momento de que hai que colaborar, que hai que participar altruistamente polo povo, pois sí, polo povo, pola nosa cultura. E é moi coñecida tamén o interés sempre, a través tamén desas xornadas de patrimonio e arquitectura polo tema do casco histórico, non? Como un valor importante de Betanzos. E de feito tamén este ano houve unha renovación tamén da imaxe exterior do local, non? Para darlle tamén un pouco de posta en valor tamén o que é a conservación do patrimonio dando exemplo, non? Que é a recuperación de todo isto. Entonces, bueno, a parte, xa sabedes, porque moita xente a veces parece que, bueno, sí, a feira medieval abre ao público, pero despois non sei que, no, aquí cada actividade que se fai é aberta a todo o mundo, e todo o mundo pode participar. Nos temos ahora máis de 50 e tantas actividades de índole cultural ou tal que poden vir a xente aquí a participar ao longo do ano. Temos logo unha xeira de festas tradicionais, as lumeiradas, o antroido, os amaíns, é dicir que nós, se por algo nos caracterizamos, é por intentar dotar de vida toda a zona bella. O sea, que é un pouquinho, o noso é un grau de area, pero bueno, consideramos que ten que ser o camiño, o sea, todos cultura aberta, cultura popular, aberta a todo o mundo, e aquí a xente que queire, que teña unha proposta, sempre temos os brazos abertos para que quen queira pois a propoña e se poida facer aquí. O sea, bueno, algunha cousiña que se nos queda no tinteiro sobre a feira especificamente? Bueno, se gustaría que a xente soubese? O que me gustaría era que a xente que viñera pois que dé o paso de vestirse de época. Bueno, hoxe tiñamos pensado vestirnos nós para esta entrevista. O que pasa é claro, os traxes, falta de coordinación aí, levarnos a lavar, entonces vimos de paisanos de época, pero desta, non da outra. Vimos da época que pero bueno. Sí, efectivamente, pero bueno, o tema nada, que a xente se anime a participar e que non olvide que a feira medieval, pois hai unha cousa, pois desde a nosa idea, para poñer en valor e que recordemos de onde vimos. E que hoxe en Betanzos, claro, aparte das festas tradicionais, as de toda a vida de agosto, que por certo tamén teremos unha entrevista vinculada das festas, podese anunciar xa que vai a ser Lucía Tenreiro, a xornalista, que ademais é unha indíxena do casco vello, daqui de Betanzos, e que tamén vai a vir un pouco a falar tanto desde o punto de vista propio dela, da súa experiencia das festas desde pequena, como desde un punto de vista máis xornalístico tamén, non? De a trascendencia das festas cara a fora, non? Pero conxuntamente, ademais desas festas tan importantes que ten Betanzos, as do San Roque, os Caneiros, etc., eu creo que o outro gran evento popular é a Feira Medieval, e que é moi trascendente, e moi trascendente tamén, eu creo que desde o punto de vista desa identificación coa historia e o patrimonio de Betanzos. É que iso é o que tería que ser a feira, non é só vir aquí a
os comerciantes a vender ou a xente que veña a pasear, non, senón que de paso que te divirtes e ves a pasear, pois que te poidas enriquecer un poquinho culturalmente, sabendo quen era, pois, o mellor, quen éramos Andrade, sabendo o que foi bueno, cando era a época musulmana o que pasou aquí nesta vila, toda unha serie de feitos que se poden poñer en valor e que, bueno, é que se intenta tamén, bueno, poñer o grau de area desde o lado de UNTA poñemos o noso grau de area sempre, claro, pero non temos a capacidade que nos gustaría para poder poñelo en valor con todas as condicións e garantías, pero bueno, todo o mundo sabe que o asociacionismo normalmente anda escaso de recursos económicos e que, polo tanto, se traballa máis co altruismo dos socios e o seu propio traballo que cos recursos económicos, que moitas veces é tamén coa colaboración daqueles que veñen aquí convidados a participar a maior parte das veces gratuitamente. Entonces, polo tanto, eu creo que hai que agradecerlle a todo o mundo que se poda facilitar facer estas cousas, moitas delas de moita calidade, non? Así que, eso é así. Pero se che parece, pois, como temos aquí unha serie de públicos sempre en directo, pois, como algúns deles, polo que vexo, son bastante máis coñecedores que min, polo menos, non? Do que foi a historia desto, se alguén quere aportar algo, facer algún comentario, ou mesmo preguntarche algo, ou se non lles parece ben o que dixache, pois tamén reñerche, ou pois nada, se alguén quere decir algo, apuntar algo, pode facelo. Cando non se lles manda, falan a Dios. Non crees que debería ampliarse a feira medieval a distintos barrios que están infrautilizados? Esa era unha das cousas que nós opinamos, que sí, quero decir, a feira medieval é un caso de éxito, da riqueza ali onde se monta, o sea, os baixos, que hai xente que teñen un ingreso extra a xente que os colle en ese momento, entón podía intentar estender a outros barrios de Betanzos que sí, que non, o sea, ceñilo a catro rúas, a máis se producen uns atascos tremendos, co cal sería boa idea, pois sí que estendelo. Home, nós xa o propuxemos aí ao Concello, pero bueno, o Concello é de outra idea, Igual tamén algún tipo de actividade pensada, igual non mesmo, tampouco tiña por que ser mesmo, pero ao mellor para os nenos, temas infantís, que parece un pouco esquecido, non? Tamén. Pero, bueno, ideas pode haber mil, non? Sí, pero bueno, a extensión, realmente aquí todos os anos se quedan feirantes que non poden vir porque se quedan sin poder montar o posto. Logo hai zonas da vila que tamén son encantadoras e que a xente non as vai a ver porque quedan fora deste circuito estricto, e logo hai unha serie de atascos que se producen en horas punta que o mellor se a feira se estendera, pois en parte se evitarían. O sea, nós creemos que sería unha boa medida, pero bueno, nós só propoñemos e quen ten que tomar a decisión que sí, bueno, lógicamente, sí, claro. Bueno, o lar de UNTA no espazo que ten tampouco pensa en ampliar, non? Máis, non? Hombre, de cara a atención ao público, a mellor exteriormente, porque agora o local se colleu outra zona de local que dá xa a volta e máis extensa hacia lá, que ao mellor se podería pensar en poder atender a máis xente, non sei, pode ser. Bueno, nosa idea, bueno, é ir consolidando o lar por moitos anos, non? E aquí máis contribuir tamén a decentar un poquinho toda esta zona, entón nos collimos o local de Carmen de Nós, agora está incorporado, logo estender os postes e tal, bueno, hai unhas normas que te din o tamaño que ten que ter o posto de fora para as asociacións, entonces nós tampouco de momento non se plantexa, estamos así cómodos e, bueno, creemos que funciona ben, non hai por que meterse en camisas máis vacas. Entonces, estamos así ben. Bueno, decíacho por eso, porque a fachada ampliouse. A fachada, sí. Dá pa máis, pero bueno, tamén dá pa máis traballo, eh? O casco dá pa máis. Pa máis traballo dá tamén. Nós aquí na feira somos, digamos, unha asociación que monta o noso local para eso, para dar isto que falamos, non? O sea,
esa atención, que todo o mundo poida participar, que o pase ben, pero nós realmente non somos un local de bar, hostelería. non somos un local de hostelería. Hai local de hostelerías que sí, que o que buscan é a rentabilidade máxima e tal, nós non, tamén queremos, apostamos por casi internacional en las actividades que se montan estes días, así durante algunos momentos, etc. Non é buscar a rentabilidade económica realmente. Para iso están a xente que se dedica a eso, que vive de eso, e está claro. Nós non somos competencia para eles. Eu creo que un dos maiores éxitos, aparte de que temos un local, bueno, creo que moi bonito e que está nun sitio estratégico, eu creo que tamén é a calidade do que se sirve aquí, que tomarse un bocadillo de pan fresco con un chorizo, que vamos, non serán os millores do mundo, que ofrecemos unha calidade, algo que se está facendo ao momento que tens que dicir a xente, cuidado que queima, non? Un bocadillo de panceta que tens que esperar a que enfríe, son cousas que se está facendo ao momento que cambian. Bueno. Quer dizer que eu creo que a calidade influye moito que a xente, repito, eu recordo un señor de Madrid que viña aquí a pasar bravo e viña todos os anos a mediodía. Si, viña aquí por un bocadillo que os facedes boísimos. Bueno, e os callos son un clásico. Sí. E os callos son nós sí tamén apostamos, como asociación gastronómica que somos, porque sea esa preparación sea feita os chourizos no momento, o tocar de azulomo tamén no momento, se van na plancha de atrás, todo feito no momento. Os callos se preparan, hai unha persona que os prepara, a conciencia. Entón, nós non é unha aposta pola rentabilidade. O sea, nós facemos o que queremos que debería todo o mundo facer sin montar un posto similar. O sea, queremos ser o que somos en moitas outras cousas, un exemplo de como facer ben as cousas. E creemos que estamos facendo ben, dentro do que cabe, sin entrar nunha dinámica de que hai que ganar moito diñeiro ou ganar máis, non, esa non é a dinámica. Moi ben. Bueno, pois nos queda un pouco animar a xente toda, que estarán as portas abertas aquí do lar, para que todo o mundo que queira participar, achegarse, disfrutar do momento, vir os amigos ou encontrarse con quen lle parezca, pois que pasen polo lar de Unta. O lar de Unta vai estar aberto para todo o mundo que queira pasar, señan indígenas de Betanzos, señan visitantes, venideros, etc. Este é o seu lugar na feira medieval. Somos un lugar donde ven xente de todas as edades, o sea, a xente nova está aquí con nós en todo momento, xa quedan eles tamén aquí, a xente máis maior ven por os callos, ven por outras cousas, tamén quedan, ese visitante de fora, a xente de Betanzos, todo o mundo. Entonces é un exemplo de convivencia e de pasalo ben, de como teñen que ser un poquinho as cousas, sabendo onde vamos, pero eso, que todo o mundo poida estar cómodo, e é o que consigo. Pois, xa sabedes, a partir do venres, a partir das 5 da tarde, non? As 6 da tarde abrimos, queremos ver o local cheo daqui do lar de Unta, a tope, e contamos con vos, claro. Contamos con todo o mundo, tanto para ese venres pola tarde, o sábado e o domingo todo o día, que isto pronto escapa, 2 días e medio pasan voando e despois o que non se achegue xa sabe que vai ter que agardar hasta o ano seguinte, porque feiras medievais hai por aí, pero lugares como o lar de Unta non hai. Así que aproveitade e vide por aquí, non vai a ser que despois o ano que ven non vos dea tempo ou teñades outro lío e non poidades pasar. Efectivamente, hai que vivir este ano. Con esos bocadillos tan ricos que hai. Esos bocatas, eses callos, o que faga falta. O sea que aquí, se non é dunha cousa e de outra, seguro que pasades un momento agradable. Nosa sidra, nosa cervexinha, todo fresquinho. Moi ben. Que? Algo máis, Presi? Nada máis, eu creo que a xente que queda invitada toda, a xente que veña e que o pase ben. Bueno, pois eso, aproveitamos esta conversa no lar para facer autobombo e publicidade de nós mesmos, Apoloxía da feira, apoloxía da feira, e lembrar, por si alguén non sabía, que aquí a feira non hai feira de Betanzos, feira medieval que se precie se non ten un local como o lar de Unta aberto, non? E polo tanto hai
Feiras hai moitas, xa digo e repito, pero feiras con lugares tan entrañables como estes, tan vinculados ao que é o período medieval de Betanzos, que se celebra con esta feira, tan vinculado ao casco histórico, estamos no corazón do casco histórico, no Castro de Unta, e nesta Mesopotamia galega, que me gusta decir, rodeada polo Tigris e o Éufrates daqui local, que son o Mero, o Mandeo e o Mendo e o Mandeo, e que, polo tanto, é un privilexio achegarse a Betanzos en calquera época, pero en estas épocas festivas e co bo tempo que está facendo, pois moito máis. E se te chegas a Betanzos, hai que vir ao Grande. Precisamente. Efectivamente. Bueno, pois non sei se deixalo aquí, se alguén quere decir algo máis. E logo facerlle honor ao que se fixo aquí en algún momento, que foi vender. Isto foi unha tenda, unha tenda aquí. Tuvo un pasado... Eso desde aquí recordaría de... Tivo un pasado comercial, agora non o ten, só o ten, digamos que, eses 2 días e medio que estamos abertos na feira, pero os socios e socias que van a estar aquí atendendo van a facer de maravilla, sempre con unha cara amable e serviciais para todo o mundo que queira pasar, así que xa sobra facer máis invitacións, xa sabedes que isto é un local para todo o mundo. Estará o presidente en moitos momentos tamén vixiando que todo funcione como é debido, porque senón despois nos reñe a todo. Pouco. Bueno, así que nada, deixámoslo logo aquí, xa que ninguén quere falar máis, parece ser, non? É iso, vémonos logo os días 11, 12 e 13 e aquí estaremos preparados para atendervos a todos os que vos queirades a chegar. Moitas grazas e ata outra.